Ola rapazada, benvidos a reseñas curtas da Nostromo que, bueno, que logo ao final curtas tampouco son, pero bueno. Vou vos falar de 3000 anos agardándote, 3000 Years of Longing en inglés, é unha película que tendes disponible en Amazon Prime. Está bastante guai, é unha peli dun xenio da lámpara. Trata dunha doutora en cultura clásica que atopa unha lámpara nun anticuario e resulta que a lámpara pois contén un xenio, non? Unha historia moi típica. E o xenio, bueno, pois concedelle 3 desexos. O que pasa é que, claro, que a tipa custalle decidir por o que vai, porque, claro, pillache un pouco por sorpresa, non? Entón tense que pensar un pouco que é o que vai pedir. E a tipa mentres o vai pensando, porque o xenio non ten presa, el está aí, el ten que botar o día. Mentres está agardando a que se decida, bueno, pois teñen conversa, se conviven o xenio e máis a doutora. E entón o xenio vaille contando as historias das veces anteriores na súa vida na que alguén atopou a lámpara e esas persoas que pediron, non? Tamén un pouco para ver se a tipa se inspira. Entón unha peli realmente de relatos. Son os relatos que vai contando o xenio, non? Ademais un xenio, digamos, moi humano, porque non é un xenio que vaya de listillo, que vaya de superior, é un xenio que conta amores que tivo el no pasado, conta como se relacionou os vencellos sentimentais que tivo ca xente que pediu eses desexos. É unha peli moi fantástica, é moi conto de fadas, bastante sentimental tamén. Ademais, a parella de protagonistas está moi ben os dous, con Tilda Swinton facendo a doutora e Idris Elba facendo do xenio. Eu xa sei que as películas episódicas, as películas de relatos, tamén pasa cos libros de relatos, que non son para todo o mundo, non a todo o mundo lles mola, pero eu disfruteina bastante. Eu non son moito disto tampouco, pero disfruteina bastante. Eu non son o target desta peli e me molou, así que creo que iso é dicir algo. Aí queda a recomendación.